Hola, tío. É que estás de vacacións? Pois vou quedar. E terei que instalarme aquí, porque xa sei que o piso de arriba está ocupado. Para montar unha polifonía como esta, 11 e ben preparados. Agora mesmo estou traballando moitísimo co meu coro. Como fago eu para preparar o meu coro en 7 días? Tesme que botar unha man. Que tes? O mal da jaibota. O qué? En vez, teño o pescozo rígido como entalado. Veña, veña, déixate de comedias e de fachendas, que aquí todo o mundo sabe que lle andas detrás das saias á miña cuñada. O mal ese da jaibota non existe. As gaivotas existiron sempre. O que tens que facer é buscar voces fora da igrexa, Amancio. Voces laicas. Un coro de Babilonia. Cando vivía Suso ainda te controlaba el, pero agora... Non te preocupes por min, e non dixas cando vivía Suso, porque se cadra ainda vive. Este que lle monta un karaoke aquí do máis molón e mire como me agradece. Eu tal para a proba de voces. Tu corpo xeitoso, rindo sobre a area. Que pasa? O pescozo, xa podo movelo, mira, Ha de ser algo psicosomático. Gracias por me botaros unha man. Eu non che botei máis ninguna, simplemente lle dixen o que pensaba. Pois en gran metida marchou por eso. Pero por que non recoñeces que nunca existiu ese caroso? Existiu, sí, existiu. Existiu e... Existe. Alle dicea do día que cai. E Iria, como está? Hai tempo que na vexo. Pois agora mesmo debe estar xogando no carballo de pedra. Igual que o meu fillo, non sei por que teñen que xogar sempre tan lonxe. Sabendo que ese terreo é do Couto. Ou se é difícil atopar un terreo que non sexa de Ramón. Bueno, voume. Ata logo, María. E logo, Rosa. Hola. Hola. Teño boas noticias. E sí? Boas noticias para ti. Esta mañá, ao chegar ao xulgado, tiña este sobre enriba da mesa. Que é? Algo polo que esperas desde hai tempo. Que me van conceder a pensión de viuvés. E que me van a ingresar os cartos. É o último papel. Xa non terás que facer máis trámites ni nada. Digamos que xa é oficial. Oficial. Sí. Está recoñecido que és viúva. Pois gracias. Viche a cantidade? Sí. Agora xa vou poder xear fora máis a miúdo. Ben falado. Pero que esta vez invito eu, Veña, hai no que celebrar. Invítavos a xantar a ti e máis a Iria. Non. Pois a cear. Sí, casa mellor. Ceamos os tres, tranquilamente. Hoxe non. Non me apetece. Quero falar con Iria. Pero falas durante a cea. Díxome Petróleo que tiña cigalas. Xa sabes como lle gustan a Iria. Non. Quero falar con ela ás horas. As cigalas as comeremos outro día, vale? Vale. Chámase Robert. É fillo de galegos, pero nunca veo a Galicia. Pero di que ten moitas ganas de vir. E coñecíchelo por internet? Sí, de casualidade. Eu estaba participando nun debate sobre os dereitos dos animais e aparecíbole por ali. Vive en Nova York e é moi simpático. Que hai, xente? Que, Curriolo? Que foi? Como foi a pesca, ben? Tremenda. Hoxe largamos 8 sexta no máis. E non viña brinca que non houbera un badeixo enganchado. E mira, para aí, chegamos cedo.
Va. Sí, home, Pois que sí. aquí Paula tamén anda pescando, pero con rede. Alafo. Na rede de internet fala polo ordenador con tal Roberto e discuten sobre os dereitos dos animais. Que non, home. Con el falo de outras cousas. Contolle cousas sobre Porto Sás, do que fajo. Que bueno debe pasar. Che, faláchelle de mí, non? Home, faleille de todo o mundo. Todos vos, de min, do que facemos. Ten que pasar o rapaz. Que? Que pensas? Que non teña cousas divertidas que cantar de Porto Sás? Non dixo. Home, muller, divertidas, o que se di divertidas, non sei que che diga. Home, é certo que exagerei un pouco sobre a miña vida. Como? Mira, xa sabes, el vive en Nova York. E claro, eu quería que pensase que isto era polo menos tan interesante como aquelo. Ah, si que lle mentiches. Sí, pero supoño que todo o mundo fai en internet. Ai, xa é unha. Vou que quedei mandarte unha mensaxe que teño aí escrita. Dalle un saúdo. Daí da miña parte tamén, vou mirar. É que antes díxeme que me ia contar un segredo. A ver de que vai o tema. A felicidade nun ordenador. A quen lle contes flipa. Como dicides vos, non? Aquí está. Hola, Robert, saúdos desde Porto Sás. De beso por coñecer ese misterioso segredo teu. É que, miña ama, aparece ou non aparece? Sí, internet é unha maravilla, Agora mesmo estou chateando con Nova York, falando en directo con América. Chatear nos meus tempos era tomar os chatos, viños. Viños. Pois agora é falar pola internet. Eu escribo nesta pantalla e chegalle case ao mesmo tempo a Robert. Isto non é falar, isto é como, eu que sei, como escribir telegramas. Sí, pero estes telegramas recíbense e contéstanse ao mesmo tempo. É unha conversa escrita. Conversa escrita. Pois nós levamos falando polo chivato entre nós de toda a vida, de barco a barco, dunha esquina a outra do mundo. E contestamos e máis. Falamos e contestamos ao mesmo tempo, escoitamos a voz do outro, que é moito mellor. Pero unha cousa é falar e outra cousa é chatear, meu. Falar é unha ridiculez ou non. O moderno é chatear. Oh, que pa. Ai, non. Que pasou, Pauliña? Mira do que di Robert. Agora sí carmei. Que armacho, muller, que di? Dis que vai vir a Galicia e vai pasar por Porto Sás. Dentro de 2 días. Alajo, que? Non tiñas ganas de coñecelo lá? Sí, moitas. Pois lá. Daquela, bárbaro, si xa lle podes comentar a ele en directo todas as emocións que temos aquí en Porto Sás, entendes? Precisamente eso é o que me dá medo. É que xa serei bastante. Ti tranquila, se acordará cando chegue. Pero a ver, que lle dixeches? Mentichelle moito. Pero moito, moito de Noso Señor. Palaco, fixache la boa, Pauliña. Oiches, eu non penso colgar máis bambáns. E logo que queres facer? Unha cabana, cunha corda para subir e unha entrada secreta. Os bambáns son cosas de rapazas. Eu son unha rapaza, Fito. Como non vai ser? Se levas todo o día colgando bambáns en vez de facer cabanas. Rapaces, desmontando o xoguetiño e a brincar por aí outro lado, Por que non podemos xogar aquí? Porque aquí van facer unha pista. Hai que tirar este carballo. Como? Que van tirar o carballo de pedra? A loja ti parece de pedra, Fitiño. Chamas así, teno escrito no tronco. Pon a árbore no Museo da Paisaxe como un carballo de pedra. Daquela se é de pedra ainda me vai levar máis tempo cortalo. Pero non o podes cortar agora, imos facer unha cabana. Preguntadelle a Couto, a leira é del. A min contratoume por horas e eu vim tomar medidas. Nin couto, nin nada. Ninguén nos vai tocar o carballo. Tocar polo carballo? Ai, que debo de rapaz. Ai, que me desestabilizo. Por que lle fai gracia? Eu que sei. Pois a mí non me fai gracia quedarse en carballo de pedra. Nada de quedarse en el. Xa fora eu con couto. E que lle vais dicir? Que o carballo queda aquí e punto. Non hai máis que falar, non? Crees que che vai facer caso? Carballo é seu. É máis noso que seu. Nós somos os que xogamos aquí, O que temos que facer é ir falar con Paula. A ver que pensa ela. Pois veña, vámola buscar o bar. Xa sei o que queres dicir. É como ao día do funeral para ela, non?
Iso é o que creo eu, Andrés. Pensión de viuvez é para as viúvas, non é para as mulleres desaparecidos, por iso María está como está. Pero ti crees que María pensaba realmente que o seu home podía volver algún día? Eu supoño que sí, cando un corpo non aparece despois dun naufraxio, a esperanza ninguén a perde de todo. Dixo que ia falar con Iria. Iria a ver como o toma. Quería moito o pai e está nunha idade na que é moi importante telo. Tiñas que ver a María. Estaba como ida. Completamente ausente. Xa lle pasará, meu, xa lle pasará. Pois se querías invitar a xantar, pero dixo que non. Que prefería estar soa, supoño que para pensar na nova situación. Claro. Mira ti, tiñades hijalas hoxe. Xa. Que lle dirá a Iria? Non sei, meu. É que non sei como o petróleo, pero gustaríame moito axudar a María, sabes? Tranquiliño, xa estás axudando. É que non podes seguir esperando que o seu home entre pola porta e lle dea permiso para seguir vivindo. Pero dalle tempo, eu que sei. Xa van 2 anos, tivo tempo abondo, non? Non sei, Andrés, en 2, 3 días xa lle pasará. A ver se é certo. E daquela, a chajar de ser todo o que estás facendo por ela. Non, petróleo non se trata de que me agradeza nada. Eu só digo que María sabe moi ben que che gusta moito axudarlle, non estou dicindo máis nada susceptible a este. Ok. Andrés. A solución é Andrés. Que ten que ver Andrés? Veña María, dalle unha oportunidade. Non te vas meter agora na casa a darlle a cabeza. Sai con el, divírtete. Berta, agora mesmo non teño precisamente motivos para celebrar nada. E non te apetece sair a bailar, a cear, o natural? Ti gustaslle? Dixo cho el. Non se xa esparra. É algo que se ve. Ai, cuidado. A doutora acaba de facer o seu diagnóstico. Non o vexo eu soa. Veo todo o mundo. Outra cousa é que ti non queiras caer da burra. Berta, non creo que estea ben que eu vaya por aí de festa xusto cando dan por morto a Suso. 2 ceas fora da casa, que é iso? Nada. Berta, a xente fala demais. A xente xa falou todo o que tiña que falar de ti e máis de Andrés. Que dis? Que esquezas o que di a xente e que fagas algo. Andrés é moi tímido. Vas ter que empezar ti. Deso nada. Empece el se quere. Ai, logo, o conto está aí. Queres que o xuiz tome a iniciativa, princesiña? Non é eso, Berta. E logo que é? Que non vou ir eu agora detrás de Andrés xusto cando me dan un certificado de viuvez. Queda moi mal. Queda moi mal para quen? Para todos, Berta. Outra vez, esquece o que pensen os demais e fai o que ti queiras. Este é un asunto teu, é de ninguén máis. Pois parece que tamén é asunto teu. Vale, xa paro. Pero anímate. E pensa no que che dixen, vale? Mira, tanto falar, eu esqueci o aceite. Tes por aí giralda? Sí, tela por aí. Vale. Pois apúntame. Vale, vale. Andrés, Andrés, Andresiño, Andrés. Colle aí. Adeus, princesiña. Así que lle dixeches a Robert que és comandante. Comandante do Servicio Secreto de Rescate Marítimo. Comandante do Servicio Secreto de Rescate Marítimo. Justamente. Tendesme que axudar, Aí que fajamos, Pauliña? Finxir que todo o que lle contei é verdade. Estabas de broma, non? Mira, só vai estar aquí 2 días. 2 días. Trátase de manter o conto para que non leve unha decepción. Despois marchas hasta. Paula, faime caso, guíate por min. Acabarás enredada nas túas propias mentiras. Mira, coñecín é un tipo, un lord inglés, un lord inglés que tiña a enfermidade da mentira. Enfermedade da mentira. Eso que síntomas ten? Eso ten o síntoma de que empezou como esta, con mentiras pequeniñas de todo, pero un día doulle un ataque agudo de mentira e acabouse. Sí, que pasou? Invitárono ao Palacio de Buckingham. E o tipo xa chegou dicindo que instalaba antenas parabólicas. Dali pasou a dicir que era amante da raíña de Inglaterra. Meu pai. Pois o lío é boa, Miraso, inmediatamente o botaron do Palacio de Buckingham, malleira que te criou, quitaronlle o título de Lord. Enfermidade da mentira, o que che dija, malísima. Mira, esa historia tan estúpida non ten nada que ver conmigo. Che. Mira, Que? é
É que non lle podo dicir a verdade a Robert. El cree que son alguén importante. Boas, un café de petróleo. Berta, bótame unha man. Que pasa? Nada, que Paula. Nada, que é o novo comandante do Servicio Secreto de Rescate Marítimo de Porto Sás. Temos que axudar a enganar un americano un pouco despistado. Sabes o que o de petróleo é contagioso. Che! Que... Che! A ver, Paula, que querías? Nada, non quería nada, é igual. Paula, tenos que axudar. Seu pai, que quere cortar o carballo de pedra. E que queredes que faja eu? Que non lle deixes tirar, ti non é ecoloxista. Xa non sei nin quen son. Nada, pero iso saben como son as tías. Cando se mete ajo entre corno e corno... Deixa o mangui. Sei ben como son as tías. Vale, pois eso. ¿No? Eso. Pois vale. Pois eso. María, Ei, tes cambio de 1000? sí. E logo o petróleo quedou sen cambio. Non, é para chamar por teléfono. Para chamar. 1000 pesetas. Vou chamar a Nova York. Arre, é porque non chamas desde o bar. Non quero que me escoiten máis que o petróleo. Aí tes. Tes algún problema? Sí, pero é cousa miña. Vou chamar. Paula. Vengan, chama desde aquí. Non te importa? Non, muller. Ademais vai ser unha cousa rápida, non? Sí, rapidísima, non te preocupes. Queres que marche? Ah, que va. Coñecín a un rapaz por internet. Ai, sí. É americano. E agora vai vir a Porto Sás a visitarme. Que ben, non? Que mal. Pensa que son unha persoa importante. Xa sabes, exagerei cando lle falei de min. Pero como canto exageraches? Moito. Vai levar unha decepción. Por eso chamo, para que non veña. E que lle vas dicir? Good morning. Robert, please. Galicia. Tomorrow. Oh, no, it's not important. Don't worry. Yeah. Goodbye, thank you. Que? Xa é tarde. Creo que chega mañán. Que vergonza. Veña, muller, non será para tanto. Ninguén cree que sexa para tanto, María, pero eu sei o que lle dixe. E non lle vai facer ninguna gracia. Pero a ver, que lle dixeches exactamente? Contelle cousas de Porto Sás. De min, de Manjui, de petróleo. Que clase de cousas? Cousas que non son certas de todo. Xa, queres decir que son mentira? Só estábamos falando pola rede. Eu quería que todo parecese máis interesante, sabes? Máis divertido. Pois fixache da boa, neniña. Agora vaiche vir a Porto Sás a ver que faz. E quen ia pensar que Robert ia vir desde Nova York a coñecerme? Es mortadela, man. Sí, agora xa poño. Adeus. Está loco, Paula. Eu digo que o temos que facer a estilo Rambo. Se lle fan algo ao carballo, vinganza inmediata. Sí! Ainda mellor, ímonos vingar primeiro por si acaso. Propoño facerlle unha sabotaxe a Couto. Que sabotaxe? Eu digo que lle abordemos un barco como os piratas do Capitán Harfo, non? Primeiro Rambo e despois o Capitán Harfo. Hai que pensar en algo que podemos facer nós, Vale. O do barco un pouco game demais, non? Pero está ben. Eu creo que hai que intentar pola vía legal. E logo a vinganza non é legal? Non creo que se poida asesinar un carballo polas boas. Digo eu que estará prohibido. Sí, non ve o que pasa na Amazonía. É ben prohibido que está, Debemos falar con Andrés, el saberá o que temos que facer. É para que necesitamos un xuiz, saber? Pois claro, os xuíces son os que meten os asesinos no cárcere. Iso é certo. Pero se non nos dá unha solución, que? Faremos o que haxe que facer. Meu pai contoume que nos seus tempos facían sentadas. E iso que é? Sentaban nun sitio para protestar por algo e non se levantaban. Pois vai parvada, seguro que non lle facía nin caso. A quen lle importa que a xente sente onde lle peta? Si que lle facían caso, que pasa ti non tens nin idea? A ver, sabes o que é un hippie? E ti sabes o que é un sopapo, Non pelexedes. Esta noite vou falar con Andrés e se non dá resultado mañán pensamos algo. Eso da sentada ajustame. Está ben, primeiro xuiz e despois sentada. Decidido. Pero se non nos dá unha solución, vinjámonos, Sí! Hola. Hola. Ia te chamar. Eu ia arriba,
A ver se estabas. Tamén quería falar. Sí. Pasa. Pois nada, como non te vira desde pola mañá. Eso, gracias por vir iso a super darme os papéis. Non gusta nada ter que ir ao xulgado. Nada, non foi nada. Senta. Estes días non teño moito traballo. Que me querías? Que? Antes. Dixeches que subías a ver se estaba. Que se viras a Iria. Como non a vin, se é algo tarde, non sei onde anda metida. Pois non, eu tampouco a vin. Xa falaches con ela? Non. En realidade, non hai nada de que falar. Ela xa sabe que non ten pai. E non lle vou recordar eu. Quería máis. Iria é unha rapaza encantadora, Sí. Precisamente estiven falando dela con Petróleo hoxe. Non me digas. Sí. Todo o mundo a quere moitísimo. Suso tamén a quería moito. Iso me dixo Petróleo. E a nena extraña, pero fai como de quen non pasa nada. Hola, Andrés. Xa era hora, Iria. Non podes tardar tanto, É que teño un problema. Andrés, quería falar contigo. Tesnos que axudar. A ver, que pasa? Couto vai facer unha pista na verea vella e vai cortar o carballo de pedra. De pedra? Sí, de pedra. Non sei por que a todo o mundo lle extraña tanto do nome. É a nosa árbore e ten o nome escrito no tronco. E dis que o vai cortar? Eso di currás. Pois se ten permiso para facer a pista, pouco podemos facer, Ademais, o carballo é del. Esa leira é de Couto. El pode cortar as súas árbores cando queira. Así que legal. Pois tanto ten. Se non será polas boas, será pola brava. Será unha revolución. Como cando os hippies que botaban o día sentados en todas as partes. Non nos moverán. Farémolo desde aí, non? Papá pasaba moitas horas aquí. Xa o sei, eu viña con el. Acordas? Pois claro que me acordo. Pensas sempre en papá, verdade? Todos os días. Xa, Iria, pero ti sabes que papá non vai volver, verdade? Sí, xa o sei, mamá. Non te preocupes. Vale. Pois logo te irás que vir. Eu vin flores en alta mar. Eran dun morto que non as quería. Por eso non se fundían. Sáme el gacho, xa. Hai mortos que non queren flores porque lles recorda que están mortos. É por o meu pai. E tamén lles leva as flores aos mortos, non? Eu non visito os mortos. Veña, Iria. Xa é tarde. Por que non visitar os mortos? Para que non se sintan obrigados a me devolver a visita. Iria, veña. Hai unha hora que tiñes que estar na escola, non? É certo, e temos que falar con don Florencio do carballo de pedra. A revolución xa está feita. Até logo, meu gato. E en queda como a Suso. Sí, cada día máis. Non, cada día menos a partir de agora. Ten razón, meu gato. Fernando Neira Castro naceu hai 120 anos, aquí, en Portozás. E chegou a ser un dos poetas que mellor retratou o sentimento desta costa. Os seus poemas eran sinxelos, pero... A ver, Iria... Don Florencio, vostede coñece o carballo que é o fondo da verea vella, verdade? Pois claro que o coñezo. Debe ter máis de 300 anos. Pois queren no tirar. Tiralo? Iso sería unha barbaridade. Couto quero tirar para facer unha pista. É un delito deses... ecolóxico. Nós temos que facer algo.
Vostede sabe que hai que facer nestes casos. Non me diga nada da xustiza nin dos xuíces, para isto non vale. Esa leira é de Couto. Decidí que vai facer unha pista, que xa ten os permisos e os contratos. Logo non se pode facer nada. Non sei se falando con el. Iso dixen eu. Ir onde ela dixirlle o carballo que daqui non hai máis que falar. Se lle dices ao Couto ainda é peor. Ten razón, Iria. Pero é que xa só falta que nós mesmos acabemos coas nosas especies autóctonas. Coas que? Coas nosas especies autóctonas. E iso que é? Isto quere dicir que os carballos son árbores daqui, de Galicia. E xa vivían en Portozás moito antes de que chegara a xente. Antes de que as leiras se compraran e se venderan. Razón de máis para que non o consten. As razóns demais non lle interesan moito a Couto. Só lle importan os cartos. Habería que declarar o carballo un monumento histórico ou algo así. Ala, como vai ser un monumento un carballo? Non ves que craxan de peta, ti tamén? Pode ser igual un monumento. Non discutades. Pero a idea de Iria non está tan mal. O mellor pódese facer algo para buscarlle un interese especial a esa árbore. O que? Pode que haxa algo que vos sirva. Se non me acordo mal, claro. Ese carballo ten unha inscripción. Sí, ten 2 versos gravados a navalla. Pois eu vou facer unha pequena investigación pola miña conta. Pero vos, o primeiro que tedes que facer é ir falar coa alcaldesa. Estamos? Este asunto ten que pasar por ela. Pois veña. O saírdes da escola, por suposto. Don Florexo, en un caso de especies autóctonas como este, non? Veña, volvede sentar. Xa está decidido. Non podo seguir finxindo cousas que non son. Hai que afrontar os problemas. Así se fala. Sí. E que hora dixeste que chega? As 4. Chamoulle un pouco desde Santiago. Moi ben, tomaste a decisión de enfrontarte coa realidade, moi ben. Sí, enfronteime coa realidade e perdín petróleo. Marcho para Cormello. Volvo mañana, cando xa non este a Rob. Pau, non podes facer iso. Ti tamén queres ver a Robert, entendes que eu non son parvo, que... Pero non me quere ver a min, Petróleo. Que si... El quere ver a comandante do servicio de rescate. Servicio secreto. Unha muller activa, forte, independente. Mírame a min. Si, aí está razón. Cala a boquiña ti. Tamén, por unha vez que lle dou a razón. Paula, ti és todo iso moito máis. Sábelo moi ben. És activa, és guapa, és guapísima. Dijo cho eu. Sí. Non penso só. Manjo tamén está de acordo. Sí, hai veces que sí que... Hai veces. Estás moi guapa. Como estou as outras veces? Como ya non quería dicir eso, quería dicir que todas as veces que te pagas guapa, estás guapa. Cala a boquiña, cala a boquiña. Vas a ajustar, dijo cho eu, o que imos facer. Ti vai para casa. Pinta los ollos, pónteme guapa, lúcete, entendes? Sí. Manjo e máis eu, quedamos aquí. E cando chegue Robert, xa poñemos nós a andar. Claro. Ti que pensas? Eu? Sí, ti. Ben, non? Ben. Creo que ben, sí. Claro, a cousa entendes. Funciona, porque traballámoslo nós xa, Non lle contedes nada a mí, non? Nós. Pau, fai favor. Marcho. Veña. Volvo despois. Veña. Vale. Non fajades ningunha parvada. É que... Ela, sí. Ela, sí. Xa tiene que estar de volta. Veña, vai tranquila, que para pôr nervioso xa nos pomos nós. Veña. Interese paisaxístico ou biolóxico. Xa entendo. Non, este é un carballo normal. Muller, un carballo moi bello, pero normal. Xa. Pois un saúdo, Carmen. Gracias por todo. Vale, adeus. Sinto, pero temos pouca cousa que facer. Non hai unha lei que protexa as árbores? Polo visto, só para árbores especiais. O vosso carballo non é moi especial. Tería que ter, como dixo, interese paisaxístico ou biolóxico. Paisaxístico? Biolóxico? Non era. Temo que non lle chegue para se salvar. Pois logo ímonos vingar, Fito, deixa eso xa. Pero algo teremos que facer, non? Ti, Celia, que dis? Pois, he de falar con Vázquez, non? Pero xe quen é? Pois o dono da leira onde está o carballo. Non, Celia. Ese terreo é de Couto. Sempre o mesmo. De Couto? Couto, sí.
Ele é o que vai cortar o carballo. É o que te estamos dicindo. Ah, non. Eso sí que non. Ese pensa que a vilanteira é del. Sabedes unha cousa? Deso nada. Ben falado. Ese carballo non se toca. Non, señor. Xiga, Celia, xiga. Agora non pare, ó. Mentres eu sexe alcaldesa de Portosás, o carballo non se corta. Daquela que, venjámonos. Deixádeme a min. Ide tranquilos, que isto arreglo eu, se podes. Berta, cando unha muller queda viúva, leva luito e pon un pano na cabeza. Ti vichesme a min algunha vez levar un pano na cabeza? Non, acordaríame. Non o tomes a broma, por favor. Ti crees que debería levar loito? Nin de broma. Pois é o lóxico, non? Pois non. Ademais, agora todos saben que o meu home está dado por morto. Non quero que pensen que... E dalle co que pensen e deixen de pensar. Pois sí, para min é importante. A xente pensa o que lle peta. E ti non vas poder facer nada contra iso. Que non sei que facer. Sexa o que sexa, nada de loitos. Berta, ti non sabes como son estas cousas. Non viviches aquí toda a vida como a min. O que sei é que tens que seguir tirando para adiante. É que estes 2 últimos anos foi todo tan extraño. Como se todo fose provisional, á espera de que chegase Suso. Afaite a pensar que a túa vida é definitiva. Xa. Pero tan mal che van as cousas. Tes a Iria, os amigos, a pensión. Xa sei, tampouco me van tan mal. Tes a Andrés. Sí, desde logo, con todo o que me axudou, e nin sequera lle dei as gracias como é debido. Pois xa llas podes ir dando. Sí, onte pola noite estivemos falando. E que tal? Moi ben, pero apenas tivemos tempo para falar. Enseguida chegou Iria co asunto ese do carballo que lles quere tirar couto. O caso é que Andrés foi falar contigo, non? Pois como tiña razón eu. Razón en que? Veña María, sabes de sobra o que lle pasa a Andrés. Ai, Berta, non volvas con esas. Bebe os ventos por ti, neniña. E xa é hora de que fales con el. Xa falo todos os días. Pois dille algo que lle guste. Non sei, dalle algunha esperanza, chiscalle un ollo. Sí, a viuviña alegre co seu cómplice o suís. A viuviña alegre ou a viuviña parva, ti decides. Berta, xa che dixen que eu non podo ir onde Andrés e dicirlle Andrés, mira que xa estou libre. Xusto. Xusto iso é o que deberías facer. E canto antes, mellor, María. Anda, anda. Non sei a que esperas. Todo o mundo ve o que pasa menos ti. Boas tardes. Estou buscando a Paula. Hey! You tens que ser Robert. Me, petróleo. My Telluride Rich and the picture is in the corner where is my father. Encantado. Paula faloume de vostede. Ah, falas galego? Sí, son fillos de galegos. Mellor, porque eu teño o inglés un pouco oxidado. E queres que che diga non indo por riba falo un inglés de Oxford, que o inglés de Oxford, claro... Bueno, pero Paula non está por aquí? Ven agora, Paula ven agora porque debe de ter algún asunto importante, xa sabes, a OTAN, a ONU, ti xa me entendes, non? Vai a vida que leva, Que che vou contar eu que non che contara. Sí, contoume algunhas cousas. Sí? Sí, o do incendio na plataforma petrolífera e aquel naufraxio cerca das Canarias cando tivo que rescatar o helicóptero do exército portugués. Azores. Non fui nas Canarias, Azores. Debiu de ter ela un erro na memoria, dato traballo. É normal. Coa vida tan intensa que leva, quen se acorda de todos os detalles? Claro, pero non te preocupes que xa se acordará, non te preocupes. Mira, aquí tes un gran colaborador de Paulo, un home básico no entramado de... Ti tes que ser Mangui. Sí, así que Paula faloche de min. Sí, claro. Por exemplo, sei que te salvou a vida nun temporal. Sí, é que te ensinou a andar en moto. Que me ensinou que? Aquí, comandante. Ti és Paula? Eso dixo eu. Que tal, Robert? Como foi a viaxe? Moi ben. Paula, chamaron da central e dis que teñen... Un urxencia. Eso. Sí. Clave alfa. E queren que... Eso, que os chames de contado. Da central? Sí, da central, pero tranquila xa... Inmediatamente poñome en contacto con eles.
Sí, central, sí. Sí, está aquí con nós, Paula, sí. A comandante, quero dicir a comandante. Moi ben, comunico eu inmediatamente. Moi ben. A Boriño central, a Boriño. Que che dixen? Típica falsa alarma de sempre, porque, claro, teñen calquera problema na central, e xa, Paula para aquí, Paula para lá, e claro, non... Non me deixan vivir. A comandante, claro. Agora mesmo, así me falta un descansinho. Sí. Nos imos dar un paseo, non? Moi ben. Sí. Ata logo. A Boriño, Robert, a Boriño. Ata logo. Chao. Vaya, polo de agora vai todo ben, non? Ben, vai de medo. Ti vexe como está Pauliña? Está guapísima, meu. Calcara día escacha, meu. Non vos lo dixo máis veces. Ou saídes dai ou empezamos a cortar. E aquí pasa despois Gloria. Dolle! Que te curás? Non sexas animal. Eu só preguntaba, Mirade, por aí van Irias. Vou falar con Iria, papá, que por visto é organizadora disto. Convénsea para que pare. Psicología, home, con unha psicología. Iria, como abogado que son de Industrias Couto, quero vos advertir da ilegalidade manifesta na que estades incorrendo con esta acción. Ides acabar todos no cárcere. Non me digas, pois mentres que non nos metan no caldeiro, imos esperar sentados. Eu non sei nada de leis, pero creo que había que prender a serra e aquí pasa despois Gloria. Sabes que che dixo? Que? Dalle brasa á serra. Aí está. Un momento. Que hora é? A 7:10. Ah, quedamos que era ata 7 en punto, Pero se ainda non cortaches unha pola. Ah, mijo, as horas pasan igual. Só pasan 10 minutos, home. Xa, pero non teño culpa de que este fixeran folga, Así que eu arrío, toma... Pero que faz? Hasta logo. Currás! Volve aquí, currás! Volve aquí, ó! Fora daqui, ninguén nos vai apartar deste carballo. Vale, educada. Papá, teño a punto de caramelo, Que vas pasar? Toma. Isto é cousa de Paula, seguro. Que me das? Papá! Papá! E agora imos ca canción que me ensinou meu pai de cando os hippies. No, no, no nos moverán. No, no, no nos A virtudes, Dijo yo que coñezo as vosas mans, Isto é contaminación acústica. Cantar a misa, maleducado. Correo, que? Aí veña, que cando chegue, plas. Aí está. Paula, a tripulación do Enterprise encargoume que che dara as gracias pola túa actuación hai 3 días. Un petroleiro, se non é por Paula, vai de cabeza contra Punta Sase, que aquí na vila non estaríamos tranquilos. Vaya, eu polo menos eu non estaría tranquilo. Xa me contou do día que te salvou a vida no Peirao. A min? Sí, o día aquel que caíches ao mar. E claro, como non sabes nadar... Claro. Supoño que xa aprenderías dende aquela. Sí, algo aprendín a brasa, algo. Que marcha ou non marcha? Non lle dixo que non sabía nadar, pero é que esta tipa é unha cousa que... Petróleo, dime. Podemos cear aquí? Claro. Quería invitar a Paula para despedirme. Moi ben, pois agora mesmo vos preparo unha misiña xeitos, Claro. Gracias. A ti. Mangui, non quería marchar sin decirche que o que fixeches é espectacular. Claro. Algo do que estar orgulloso. Claro que sí. O que? Paula contoume todo. Como te recolleron dun barco a punto de afundirse. Como te ensinou a ler e a escribir. É que é moi boa rapaz, Sí, contou hecho todo. Oye, decilo da cea. Veña, Robert, veña. Pero ti viste que xeito. Xa, ti espera que marche este e raca directamente. Ca motosserra. Ca motosserra cas mans. María, Buenas ¿qué noches, tal? Andrés. ¿Quieres tomar algo? No, gracias. Só me veño disculpar. Disculparte. Fue un pouco desagradable contigo, a ti non tes culpa de nada. Non sei, eu non te vin desagradable. Onte debíamos ir tomar esas cigalas. Estaban ricas. Non sei. Ao final non fume. Non as ia comer eu só. E que che parece se as imos tomar mañán? Por min vale. Pero haberá que dicirllo a Iria, non? A ver se pode. Como que a ver se pode? Sí, non sabes que está en plena loita ecolóxica. Contra Couto, polo do carballo ese que lles quere cortar. Non me dixo nada. Pero agora que o dis...
Si, foi dereita para a cama cando chegou. Sí, que hoxe estivo toda a tarde onde o Carballo ese. Ali cantando e berrando, supoño que estará esgotada. Pero tampouco pasa nada se non ven. Imos tía máis eu. Será un placer. Ai, gústame moito esta foto. Sí. É para ti. Está bonita. É para min, é a cara. Como podo conseguir unha copia? Pois pídelle a Florencio, el foi que na fixo. Xa falarei con ele. Entón, quedamos así para mañán? Sí. Non nos quezas, xa estamos xuntos. Non te preocupes. Irete buscar o súper, vale? A iso das 4 ou así. Ou máis tarde, se queres, non sei. Non faltes. E como foi aquelo do pesqueiro irlandés incendiado? Ti coordinaras todos os centros de salvamento? Sí, pero mellor vamos sentar a sear, eles non o queren escoitar. Estaban aquí, tamén o viviron. Paulo, mañán se tes un momento cando marche Robert, a ver se temos unha reunión os tres para falar un pouco do que vivimos. Paula! Pois que falta? Fuches ti, non? O que... A que organizou a protesta esa na Verea Bella. Pero que decides, home? Sabes que estou acompañada. Que? Están xeito? Americana. Americana? Hi, I am the Ladislao Couto, my address. I am the brother of my sister, o big brother dela. Robert Veiga, vostede é o irmán de Paula? Sí, efectivamente, sí. Paula faloume moito de vostedes. Dos casos tan interesantes nos que participa. É que casos, Lillo? Pois... contoumo o das abellas. Sí, se perdémolo, pero... É o do petroleiro xaponés. Ese tamén, pero... É aquel do tráfico ilegal de vacas holandesas. Sí, bueno, xa está ben. Mellor seamos, non? Sí. Falamos despois, Ladislao. Moi bo rapaz, o Robert. Sí, non? Quitándolle do pelo... Sí. A que caso das... Dixo eu, non? Que caso das vacas tolas se referiría? Non mo dixades. O das vacas? Non mo dixades. Poderías... Non me dixades, ponme algo. Non, que non, home, quero correr meu. Teño que lle contar a verdade a Robert. Para qué? Para qué? Total, el dalle igual. Sí, o que me contaches daquel inglés e máis da enfermidade das mentiras, que? Pero ti deixa o pobriño de Lord Myler que estaba como unha cabuxa. Todo acabou, ti deixa marchar o rapaz e punto. Non o querías impresionar? Xo tes. Vai marchar para Nova York a boca aberta. Nova York, Chicago. Harry o Sucio e Al Capone. Yo. Nunca me tirou moito aquela terra, pero un día vi que ir dar un raite por alá, Sí, non? Buenos días. Que tal? Que ben dormir. Robert, ven. Que pasa? Quería te dicir algo. Sí? É que... eu... vas volver algunha vez. Eso dimo ti. Por min volve cando queiras. Nice to meet you. Adeus, Paula. Falamos só luns na rede. Vale. Gracias por todo, tíos. A ti, Robert. Bye. Vai lá, pô. Pola sombra, vai. Pois o que tal lle diría que vai como unha lorxa. Algo moi bonito. Neira Castro era o poeta das cousas sinxelas, do cotián, do mundo de todos os días. Por iso, moitos dos seus poemas están dedicados a esta comarca. Tiñan pensado cortalo hoxe. A ver a que facer algo, pero non podemos marchar de aquí. Podemos ir no recreo, non? Non sei... Iria Maroto. Sí, Pódese saber cal é o asunto que a ten tan ocupada? o carballo de pedra. Pois atendede ao que vos teño que dicir, porque se cadra interesa vos. Neira Castro dedicoulle un poema a unha árbore cando empezaba a escribir. Publicouno nunha edición limitada de postais de Portozás que xa ninguén recorda. Pero, charán, eu conservo unha copia desa postal. Le, Iri. Vale. Título. Unha árbore.
como unha raíña de si mesma, coroada de horizonte, como unha estatua viva, a árbore no Museo da Paisaxe, como un carballo de pedra, como un carballo... O carballo de pedra! Velaí tedes un motivo para protexer a árbore. O carballo de pedra leva ese nome polo poema de Neira Castro, o escritor de Portozás. Don Florencio, tenos que axudar, Chamarei a alcaldesa e iremos á Verea Bella. Nós xa tínhamos que estar lá, veña. Tenemos que esperar a que acabe a clase, non? Dixo eu. Veña, non perdades máis tempo, ruide. Muller, eu pensei que lle ias contar a verdade, porque non me gusta nada que en América pensen que non sei nada. Pódese correr a voz e é que... Non, quería yo dicir, en serio, Pasa que para falar de vez en cando hai coller aire tamén, entendes? En serio que lle ia dicir a verdade, ia dicir ya. Pero non sei, non me saíron as palabras. Home, muller, claro, aí tes razón. Como che van sair as palabras se tiña a boca chea? Pero que estúpidos sodes, Estúpidos? Ti tes a cara de nos chamar estúpidos. Vale. Despois das estupideces que lle contaches ti ao rapaz. Eu non sei nada. Manjui, náufrago, e ainda por río nos abandaron a moto. Eu marcho. Estaba esperando o teu pai. Meu pai, para que? Para cortar o carballo da Verea Bella. O carballo de pedra. Ai, non. Ti non vas cortar nada, vou contigo. Que eu non corto nin largo, Non vas cortar nada, é lo que che faltaba. Eu cobro por horas, non te poñes farruca, Coutinho. Que, Evaristo? Apúntoche. Se ainda che queda libreta, apunta. Que carallo. Hola. Hola. Chamaron do restaurante. Teñen todo listo. Reservei a mellor mesa de todas. Que dis, Andrés? María, quedáramos para xantar. Non me digas que te esqueciches. Ai, que pena. Como teño a cabeza en 1000 sitios. Non, home, non. Non me esqueci. E tampouco pasaba nada. Cartos que aforrabas. Home, eu esperaba que pagases ti. Ui, non só non penso pagar, senón que vou pedir entremeses de caviar, salpicón de lagosta e robaliza. Ah, sí? Che. E para beber? Champaña francés. Perfecto. Agora só necesitamos un plan de fuxida para cando traen a conta. Tes algunha idea? Sí. A ver, o plan pode ser esperar a sobremesa, ir ata os servicios e descolgarnos pola ventá sen que nos vesen. E agora, en serio, imos a tocar Carballo de Pedra antes de xantar. Para que? Polo de ir e os rapaces. Iré aos rapaces contra Ramón Couto. Quero comprobar que todo vai ben. Non te preocupes, muller. Ramón sabese defender só perfectamente. Veña, vamos a xantar. Vale. María. Si, ai, tes aí o teu encargo. Xa me pagarás. Agora estou fechando. Imos. Pero estou pensando que tal vez non sexa boa idea o de saltar pola ventá dos servicios. Quizás sexa mellor correr directos á porta principal, esquivando camareiros. Andrés. Que? Ven aquí. E tes razón. É mellor sair pola porta principal esquivando camareiros. Moito máis elegante. A ver, aclarademos que sodes da mesma familia, Vais acabar a gasolina, hai que tomar unha decisión. Que? Pase Gloria dispois ou non? Fete que dixo? Si corto ou non corto? Corta! Xa, eu aquí estou asalariado por conta propia, contratado por obra. Ten como de ser. Pero te cala a boca, picapreito. Tú, Sara, saca de diante. Papá, estás trajando o dereito a imaxe do teu Pero fillo. un cala, xa me... Calade xa! Queredes deixar de discutir? Eu non discuto, é o argumento, Pero o argumento que é que sí ou que non, corto ou non corto? Veña, corta agora mesmo. De nada. Aparta, Paula, ou levas unha sesión. Mira, papá, tocar tocaredes esta árbore, pero non che volvo a falar na vida. Eu quero entrar nese lote, a mí tampouco me fales, por favor. Serás imbécil. Mi mau que tal vez non. É onde é o lume? Veña, corta, curras, corta. Non vas cortar nada. Non o podedes cortar. É un ben artístico. Pero que dis, Aflexina, viste, Celia? Celia, temos un dereito a deforestación desta parcela. Cala, deixa falar os rapaces. Este é o carballo de pedra do poeta Fernando Neira Castro. A árbore no Museo da Paisaxe, como un carballo de pedra. Está nos libros, non se pode cortar. É como a
Como a torre de Hércules, o que pasa que creas onde lle peta. Sinto, Ramón, pero non pode ser. Polo visto, esa árbore pode ser considerada ben artístico ou paisaxístico. Xa veremos. Claro, xa veremos. O caso é amolarme, non? Nada Veña, diso. Currás, empeza a cortar. Currás, no. Currás, Eu cobro por horas, non teño presa. Currás, non movas un dedo. Couto. A ver, explícalle. Os nenos teñen razón. Esa árbore inspirou un dos poemas do noso escritor, Neira Castro. E teño razóns para pensar que os versos que están aí grabados gravounos o propio poeta na árbore. Se cadra para non esquecer as palabras cando as pensou, non? Non sei as razóns, pero desde logo escribir nas árbores non é precisamente ecolóxico. Así que niso non imitede o poeta. Ramón, tío, que tens que pensar é que o Carballo, con todo o valor cultural que ten, está na túa leira, meu. Seguro que este é o Carballo. Seguro, Ramón. Está ben, de acordo. Veña, vamos. Vamos e non nos cortamos. Non, non o cortamos. Vale dixer así. E que queres que faga? Ademais, creo que xa sei cal é o poema. Un que viña nunha postal. É moi bonito, vale? Vale. Andando. Veña. A mí tampouco me facía moita gracia cortalo, porque é un carballo moi... Algo torto, pero é moi bonito, Estou orgulloso de vos, moi ben, rapaces. Veña. Non me fío. Mellor Couto andar fallando algo para sacar cartos desto. E como vai sacar cartos dun Carballo, Sally? Se cadra hai un muro, e quere cobrar entrada por vilo ver. Sendo Ramón, sí. Mira, tratábase de salvar o Carballo, eu que sei. Sí, supoño que sí, pero... Tamén ti, que tamén ti é un tipo que... Sabes, escribe un poema sobre unha árbore e xa non se pode cortar. O que máis me divirte que foron os nenos que lle pararon os pés a Ramón. Iría capaz de mobilizar unha vila inteira. Sí. Pensa que ten espírito de loita cando está convencida de algo. E iso é bo. Eu tamén era así. E sigo sendo, non? Pero A ver se de maior non me vais a ir a bujar. é que ten de malo ser abogado. Nada. Pero se non teño cuidado, terminará traballando nun consulting na cidade. O meu consulting non pedía nin conviccións, nin espírito de loita. Prefería máis ben o espírito de caza. Por iso, precisamente, foi polo que me metín a xuizo. Menos mal. Así. Que pasa? Prefiro os xuíces aos abogados financeiros. Non coñezo ningún abogado financeiro. Iria. Sí, é Iria. Imos. Que remedio, se non lle dou así é capaz de encadearse a cociña ou organizar unha sentada. Sí. Se cadra Neira Castro tamén escribiu algún poema sobre a túa cociña, non? Hola. Hola.